O Consello da Xunta de Galicia, celebrado esta mañá no IES Celso Emilio Ferreiro de Celanova, converteuse no escenario para un ambicioso despregamento investidor que superará os 40 millóns de euros na provincia de Ourense. O presidente Alfonso Rueda deu conta dos acordos centrados na modernización industrial, a mellora sanitaria de recursos hídricos e un plan millonario para reformar estradas clave. Estamos actuando naquelas zonas onde existe máis demanda, onde está colmatado o chan industrial e, polo tanto, é necesario seguir ampliando rapidamente porque hai empresas que están esperando ou para instalarse ou para ampliar as súas instalacións e necesitan este chan. Un dos casos máis claros sucede no polígono empresarial de San Cibrao das Viñas e, polo tanto, aí estas parcelas están a piques de esgotarse e hai varias empresas xa que manifestaron un interese en firme de querer instalarse e supoño que, ademais, despois deste anuncio, o interese crecerá. Por lo tanto, imos habilitar 340.000 novos metros cuadrados para facer fronte a esta demanda e construir 5 grandes mazás con parcelas que irán desde pequenas parcelas para pequenas demandas, 1.400 metros cuadrados, ata 68.000 metros cuadrados para grandes instalacións. Era un proceso xa anunciado, tamén haberá zonas verdes que actuarán de barreira visual entre o parque e as zonas residenciais, e, polo tanto, o que hoxe acordamos a dar o paso definitivo que é licitar as obras de ampliación do polígono empresarial de San Cibrao das Viñas. O anuncio máis destacado en materia económica foi investimento récord para o principal motor industrial da provincia. A Xunta destinará 17,8 millóns de euros para licitar as obras de ampliación do polígono de San Cibrao. Pola súa banda, a conselleira de Infraestructuras explicou as novidades en materia de estradas. 15 millóns de euros de investimento para un primeiro treito para mellorar esa conexión entre a Gudiña e Viana de Bolo. 15,2 millóns de euros para 15 kilómetros de infraestructura viaria autonómica, na que crearemos tamén esos terceiros carrís, esos carrís adicionais que acurten a distancia e incrementen esos tramos de adiantamento e seguridade. Mañá o DOGA publicará a aprobación definitiva do trazado da Ronda Leste, que atravesará a cidade de Ourense co obxectivo de desconxestionar o tráfico.